A Praza de Fefiñás retrocede ata a época medieval durante esta fin de semana. Exhibicións de aves rapaces e cetrería, malabares e zancudos, 40 postos de artesanía ou espectáculos de lume. O Concello de Cambados, en colaboración coa empresa Rapiñas do Salnés Cetrería, organiza o primeiro mercado medieval da vila, que se celebrará ao longo de toda a fin de semana. Yo lo que traigo son mandalas, artesanía de reciclaje, un poquito de vidrio de Marruecos, hay bisutería, la mayor parte, casi todo hecho a mano, los atrapasueños también, es lo que más triunfa. Viene de León y está elaborado con mucho cariño. Tengo un rulo de cabra con castañas confitadas, un queso picón, una pasta blanda que es muy suave y un queso curado con acabado rústico. Mouchos, águias, falcóns ou curuxas, as aves de cetrería se converteron nunha das maiores atraccións do mercado. Daremos unhas charlas explicando un pouquiño o que é a cetrería, como se alimentan estes animales, como se coidan, que é necesario ter para poder ter unha ave destas. Os membros da corporación non quixeron perderse esta mañá a primeira xornada desta cita enmarcada nas actividades da Cidade Europea do Viño. En Armenteira no século XII, e que, a lenda dice que nese século despois estenderon o cultivo por toda a comarca do Salnés, e agora regresamos a esa época, non? A época medieval, e aí o viño pois era a bebida máis prestixiosa de todas as bebidas. E pois este ano que estamos na capital europea do viño, pois eu creo que esta feira pois vai moi acorde con ese obxectivo que temos de implicar a toda a sociedade, de implicar a todos os sectores. As exhibicións en voz das aves rapaces poderán verse ao mediodía e á última hora da tarde. Para os que decidan pasar esta fin de semana por este regreso á Idade Media cambadesa, os organizadores animan os asistentes a ir vestidos de época.